La secretaria de Estado de Igualdad y contra la Violencia de Género, Ángela Rodríguez, ha participado en un coloquio en la Facultad de Sociología de A Coruña. Con ella vamos a compartir los próximos minutos de radio en un momento de máxima tensión en la coalición del Gobierno central en relación, como saben, con la lei del solo sí es sí. Ángela Rodríguez, bos días, graciñas por terse achegado ata estes estudos. Graciñas a vos. O diálogo entre o PSOE e Unidas Podemos está, polo que dixo onte a ministra Irene Montero, en punto morto. Houbo nas últimas horas algún avance, algunha reactivación do diálogo? Lamentablemente non, pero por iso precisamente queremos seguir insistindo en que para nós é superimportante que se retome esta negociación. O que está en xogo é un posíbel retroceso dos dereitos das mulleres e, polo tanto, agardamos que o Partido Socialista queira seguir traballando como fixemos estes meses e tamén porque pensamos que a súa posición ten que estar máis preto do que o feminismo leva pedindo todos estes anos, do que está defendendo o Partido Popular, non? Entón, bueno, agardamos que nas próximas horas, como dicíamos onte, pois podamos sentarnos de novo para poder negociar. Esa negociación debe ser antes da tramitación parlamentaria dos cambios que quere introducir o PSOE na lei. Em, Dende logo, non é o máis relevante o cando, senón o que, non? Eu creo que todos os asuntos que teñen que ver con cando se chega a ese acordo, como se introduce unha emenda, bla, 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 todas estas cuestións son secundarias, o importante é ter un acordo político. E para nós este acordo político, fundamentalmente ten que ter, a vontade de protexer ese modelo de consentimento no Código Penal e tamén, por suposto, implementar todas as medidas que creemos que sí que poden servir de xeito inmediato para protexer as mulleres e que están xa recollidas na propia Lei de Liberdade Sexual. Por que non lles gusta a proposta do Partido Socialista? É unha proposta que, como elas mesmas están recoñecendo, quere voltar ao modelo anterior do Código Penal, un modelo anterior que permitiu sentenzas tan preocupantes como a sentenza da Manada, na que as preguntas que tiñan que facer os xuíces en primeiro lugar eran sobre se as mulleres tiveran feito suficiente resistencia para evitar seren violadas, non? Nós que pensamos que ten que ser máis relevante nese proceso xudicial que as mulleres en primeiro lugar poidan falar do consentimento sexual. Por qué? Porque en moitísimas ocasións hai agresións sexuais nas que non hai violencia. Para as mulleres que me poidan estar escoitando, quero falar de algúns casos que son como moi cotiás e que, desgraciadamente, ou vivimos nas nosas propias carnes ou en amigas ou veciñas, non? Unha persoa, un home que abusa da súa posición de superioridade, por exemplo, un xefe, un avó, un pai, un primo, un noivo dunha amiga, e que te toca sexualmente sen que ti deras o teu consentimento, te toca un peito, toca entre as penras, o que sexa, sen necesidade de que haxa violencia, xa é suficientemente violento. Probablemente esa agresión sexual, se temos que chegar a un xulgado e amosar e demostrar nese xulgado que efectivamente houbo violencia, non poidamos facelo. Iso fai que esa agresión sexual sexa menos grave? E ademais hai outro problema engadido, que moitas mulleres cando son agredidas sexualmente, incluso con penetración, quedan absolutamente paralizadas e inmovilizadas. Isto non é unha reflexión do feminismo, isto é unha cuestión que está estudada científicamente. As mulleres quédanse paralizadas cando son agredidas sexualmente, especialmente cando hai penetración. Como non hai ningún tipo de movemento, non é precisa a violencia nese momento para exercer esa agresión sexual. Polo tanto, estas mulleres tamén van ter moi difícil probar nos xulgados efectivamente que foron violadas con este Código Penal que sí se que haxa violencia ademais de agresión sexual. Polo tanto, precisamente a reforma da lei do só si é si o que pretendía era eliminar como primeiro requisito a violencia e que a primeira pregunta fora houbo consentimento? E se houbo consentimento ou se non houbo, o agresor sabía que non había consentimento e a partir de aí xa poderemos ir agravando, non, en función de se houbo violencia, se a muller tiña discapacidade, se era unha persoa coñecida, a súa parella, etcétera. Pero a primeira pregunta sempre ten que ser sobre consentimento. Pero algo verá que facer. Hai 500 delincuentes sexuais que viron rebaixada a súa condena en aplicación por parte dos xuíces desta lei. Lamentablemente, a proposta que quere facer o Partido Socialista de reforma do Código Penal non vai a evitar a estas rebaixas de penas. Rebaixas de penas que nós, dende logo, recibimos con moitísima dor e con moitísima preocupación. Pero quero recordar que estas decisións de rebaixas de penas son decisións xudiciais
que son decisións minoritarias de moitos tribunais que están aplicando mal a norma, como sucedeu coa Lei de Violencia de Xénero de Zapatero, que tamén moitos xulgados non quixeron aplicar a Lei de Violencia de Xénero, e polo tanto, nós o que estamos pedindo, como pide tamén a Fiscalía Xeral do Estado, é que se aplique ben a lei, como están facendo a maior parte de tribunais. Onte víamos como na Audiencia Provincial de Pontevedra estiveron revisando varios casos e a maior parte deles as penas mantivéronse. Isto é unha boísima noticia. Polo tanto, iso que quere dicir? Que a Audiencia Provincial de Pontevedra está equivocada? E a de Madrid ten razón, cando o criterio que está seguindo a Audiencia Provincial de Pontevedra é o maioritario da maior parte de tribunais do noso país. Bueno, nos pensamos que temos que empurrar que se aplique na dirección correcta, porque ademais é que ninguén quería que isto sucedera. É terrible para as vítimas, a dor que está provocando, a preocupación social, é terrible, ninguén quería, pero lamentablemente unha reforma do Código Penal neste momento non vai a evitar que isto suceda. Polo tanto, nós entendemos que o noso socio de goberno quera facer unha reforma do Código Penal para intentar, digamos, calmar, non, esta preocupación social, aínda que sabemos que non vai a evitar que sigan esas rebaixas de penas, pero que dende logo non podemos aceptar é que se xa unha reforma do Código Penal que volva a ese modelo do Código Penal da manada que tanto sufrimento e revitimización provocou para as mulleres. Entón non se pode facer nada para evitar estas revisións a baixadas condeas? Intentar que se aplique ben a norma. E como se fai iso? Pois intentando que haxa xulgados específicos para xulgar a violencia sexual, que haxa máis formación para os xuíces. Isto non quere dicir que os xuíces non teñan formación, teñen moitísima, obviamente, non? Pero que poidamos intentar que o modelo que plantea a Lei de Liberdade Sexual sexa comprendido por todas as partes da sociedade. E creo que estes días estivemos vendo declaracións constantemente de xente que non entendeu ben o consentimento, non? O outro día víamos unhas declaracións de un xurista non? Que falaba de, bueno, que si tes que despertar a túa muller para ter relacións sexuais con ela, que como vai ser iso, non? Que ela o que lle gustaba era ter esas relacións sexuais sen ten que despertala. Iso é verdadeiramente preocupante, porque entón estamos falando de homes que ten relacións sexuais con mulleres sen ter moi claro se esas mulleres queren ter relacións sexuais con eles. Isto é unha ausencia absoluta de consentimento. A min dame a sensación de que cústanos moito aceptar que se existe esta incomprensión do modelo do consentimento no ámbito cultural, que é evidente, no ámbito da comunicación, no ámbito político, por que non o vai haber tamén no ámbito xudicial? Entón, creo que o importante sería facer o mismo que fixo Zapatero cando a Lei de Violencia de Xénero foi tamén moi cuestionada por moitos xuíces, tanto que presentaron recursos de inconstitucionalidade, que é dicir, creemos xulgados específicos, formémonos, que as xuíces de carreira que teñan xa unha formación absolutamente centrada en xulgar este tipo de delitos, porque isto vai a axudar a que se aplique ben a norma. E, por suposto, intentar protexer as víctimas, non? E creo que isto é unha prioridade. E isto non vai a ser diferente cunha reforma do Código Penal nun sentido e noutro. O que sí que podemos conseguir con esta reforma que retroceda o modelo do Código Penal da manada é precisamente que moitas mulleres teñan que volver a amosar que foron violentadas además de seren violadas. E isto sí que é preocupante. No Tribunal Supremo, 15 de 16 xuíces, 15 de 16 xuíces están aplicando rebaixas de condeas. Algo ten que haber na lei, algún resquicio legal que permita unha interpretación diferente a que seguramente pretendía o goberno. Sorprendente que ninguén, sin embargo, este poñendo unha resposta ou unha proposta enriba da mesa. E cal é a súa proposta? A nosa proposta é intentar que as circunstancias agravantes, por exemplo, pois poidan estar máis cualificadas para que os xuíces teñan máis claro cando se podan aplicar. A nosa proposta tamén foi, pois, por exemplo, tocar a horquilla das penas mínimas para intentar que efectivamente quede máis claro que as penas caben nas novas horquillas. Pero, en calqueira caso, sorprende que, a pesar de que fixemos ata 6 propostas penais durante todos estes meses, ningún dos órganos que revisou esta lei, ningún dos deputados e das deputadas que a votaron, fixeron unha proposta antes adiviñando que isto podía ser un problema. E, sobre todo, se a maioría de tribunais siguen aplicando ben a norma, por que nos preocupa tanto esa minoría? Porque, evidentemente, é gravísimo que se poidan rebaixar penas a agresores sexuais, pero temos que intentar diferenciar esa situación de que a lei este mal, porque a lei evidentemente está sendo aplicada. E creo que iso é moi relevante, ten que facernos reflexionar sobre cales son os instrumentos que podemos poñer enriba da mesa para solventar esta situación. Ninguén quere que se rebaixen as penas, pero unha modificación do Código Penal non o vai a evitar.
En todo caso, entenderá, digamos, a sorpresa tamén da cidadanía cando ve que de 16 xuíces do Supremo, 15 están aplicando nun sentido. Estamos falando de xuíces do máximo nivel no Estado e de sentencias que crean xurisprudencia. Bueno, creo que hai moitas noticias e moita confusión ao respecto disto. De feito, precisamente o Tribunal Supremo onte dicía que nos casos que son dos que está habendo máis rebaixas, de feito, de abusos sexuais a menores de idade no tipo agravado, que non cabe a rebaixa de pena. Isto é o que dicía onte o Tribunal Supremo. Creo que hai moitas noticias nas que se está contando só a parte negativa e non se conta que a maior parte de sentenzas están sendo no sentido contrario. E creo que iso tamén nos ten que facer reflexionar por que estamos tan empeñadas en intentar comunicar dende un lugar que dá máis medo á cidadanía, que dá máis medo ás vítimas, porque tamén hai boas novas a este respecto. A min se fora unha vítima de violencia sexual, que por certo o son e o fun, gustaríame moitísimo máis ler noticias de que hai xuíces xulgados que están aplicando ben a norma que das noticias que din que están aplicando mal a norma. Ogallá houbera un esforzo por parte de todas as persoas que estamos implicadas nesta norma en intentar contar as boas novas. Eu agradecería moitísimo máis, por exemplo, que en Galicia houbera unha preocupación de verdade xenuína polas vítimas de violencias sexuais e, por exemplo, se tiveran abertos xa todos os centros de crisis que deberían de estar abertos. Por que a Xunta non abriu estes centros de crise e, sin embargo, están constantemente falando das rebaixas de penas que teñen algúns agresores? Por que non falamos do que é máis importante para protexer as vítimas? Por que non falamos de que hai xuíces que si aplican ben a norma? Creo que hai unha mirada que non soamente ten que ver coa preocupación lexítima e que comparto con estas rebaixas de penas, senón que hai un debate que intenta reaccionar e parar os avances e os dereitos das mulleres. E ogallá non tiveran esta preocupación en primeiro lugar. Acaba de citar a Xunta de Galicia, precisamente o Partido Popular acaba de convocar unha concentración mañá diante da delegación do Goberno en Galicia. Que lle parece en relación con este tema que estamos abordando? Sí, tamén o Partido Popular pareceulle esta semana que a medida máis importante para axudar as mulleres do noso país de Galicia era pedir a miña dimisión no Parlamento de Galicia. Bueno, ogallá o Partido Popular estivera máis centrado nas tarefas que ten que poñer en marcha no lugar onde gobernan. Dende o ano 2020 levamos transferidos moitos millóns de euros á Xunta de Galicia para que construan os centros de crise. Para que non o saiba, un centro de crise é un lugar que ten que estar aberto 24 horas ao día, 7 días á semana, para atender as mulleres que teñen sufrido unha agresión sexual. Non fixeron nada. Non fixeron nada. Por que non lles pregunta a ninguén por que non fixeron nada? Por que a pregunta está noutro lugar? Eles teñen competencias na loita contra a violencia machista. E moitísimas mulleres, desgraciadamente, saben perfectamente que en Galicia non temos suficientes recursos, que moitos centros de información para a muller non teñen todos os recursos que precisan, que moitas casas de acollida non teñen os recursos que precisan. Eu reuníme en varias ocasións con moitas das traballadoras destas casas de acollida e precisamente o que amosan é unha inestabilidade laboral e non saben se o seu traballo nin sequera vai a seguir sendo o mismo os próximos meses. Se nin sequera as traballadoras que están nestas casas de acollida teñen a seguridade de que van poder seguir traballando, que seguridade estamos dándolle ás vítimas? Non cre vostede que o Goberno da Xunta de Galicia ten tarefas máis importantes que convocar manifestacións contra o Ministerio de Igualdade, como se fora o Ministerio de Igualdade o que está tomando as decisións sobre as rebaixas de penas e non algúns xuíces, que intentar poñer en marcha as políticas que sí que lle corresponden por competencias? Porque de nós pódense dicir moitas cousas, pero non se pode dicir que non traballemos e que non intentemos facer cousas, aínda que nos equivoquemos, pero polo menos traballamos e cumprimos co que dicimos que imos facer. Onde están as políticas contra as violencias machistas da Xunta de Galicia? Nesas campañas que responsabilizan as mulleres de saír a correr pola Alameda despois para ser violadas? Non debería de pasar, pero pasa. Esta é a mensaxe que quere trasladar a Xunta de Galicia ás mulleres do noso país? Creo que o que teñen que facer son menos manifestacións, menos campañas, menos populismo no Parlamento e, de verdade, poñer enriba da mesa alternativas. Se o modelo que ten o Ministerio de Igualdade para traballar coas mulleres non lles gusta, que poñan outro enriba da mesa. Aínda a día de hoxe non o estamos vendo. Corre risco o Goberno de coalición? Non, estou convencida de que non. Estou convencida ademais de que o Goberno de coalición é unha das mellores cousas que lle ten pasado a este país nos últimos anos, porque non me quero imaginar de verdade como podería ter sido a xestión dunha crise sanitaria e, por suposto, despois económica cun goberno de dereitas. Eu lembro ben perfectamente ben como foi a anterior crise económica, unha crise económica que arrasou con moitísimas familias. Na miña casa houbo moitos problemas económicos coa crise anterior, problemas que tiñan que ver con non poder pagar o aluguer, problemas que tiñan que ver con que os meus pais, o meu pai non tivera traballo, voltar a sufrir unha crise económica nunha situación
na que o goberno ten as prioridades contrarias ao modelo da dereita, para min é unha das cousas das que creo que politicamente podemos estar máis orgullosas. E creo que tamén hai que normalizar que poidamos ter algunhas diferencias políticas. Todo o mundo ten diferencias na súa vida cotiá, seguramente nas familias, coas parellas, cos amigos, sempre temos diferencias. Creo que parte da cultura deste goberno de coalición é intentar normalizar que a veces podes expresar opinións diferentes, pero que isto non quere dicir que vayamos romper. As parellas non discuten, bueno, pois sí, moito, e despois quérense moito tamén, non? Teñen un proxecto que é moito máis importante que unha discusión cotiá que se pode ter nun momento determinado. O importante creo que é que efectivamente sexamos quen de poñer enriba da mesa unhas prioridades absolutamente centradas na protección da xente. Ángela Rodríguez, secretaria de Estado de Igualdade contra a Violencia de Xénero, graciñas por estar aquí connosco nestes estudos. Graciñas a vos.